a Corte do Director. Hoxe estamos no Festival de Cannes e vimos de ver unha serie de cortos raros de collón. Bueno, quizás necesite outra perspectiva para analizar as curtas. Entón foi cando me pillei unha revista destas que che dan gratis. Vámonos. Cabelo. Vai de Laura descobre unha caixa vella con recordos da súa infancia. Este achado abrirá unha porta nas súas lembranzas provocando que o seu mundo se cambalee. O detalle: a curta chega a Galicia despois de pasar por festivais de India, Egipto ou China. Pois... non. Cabelo vai dunha rapaza que non para de andar en 15 minutos. 15 minutos dunha rapaza andando. O son da balea. Vai de Naia regresa á súa illa da súa infancia. Alí verase obrigada a se enfrontar cun escuro pasado envolto entre cantos de baleas. Bueno, sí, pero é como Ons, moito mellor rodada, con mellores papéis, aínda que, bueno, hai algúns actores que parece que están pasando o texto, pero polo resto, gustoume. Somos cárcere. Elba leva un tempo a deriva. Unha mañá erguese só a espida após rematar a noite coa persoa equivocada. Cando quere marchar, descobre que Toni a deixou fechada por accidente. Sí, moi bon resume, a verdade. Bueno, hai unha gata, que non o di aquí, hai unha gata, e así que está ben en xeral. Moi boa, a mí foi das que máis me gustou. Penumbra. Laura estuda pola oposición á súa especialidade médica. Non ten apenas tempo pola incompondía do seu home e polas pelexas dos seus fillos. Non vai deso. Vai dunha opositora que pasan movidas, pero isto é circunstancial. Mira que hai que ser malo para facer un resumo dunha curta e facelo mal. Pois a peli é mala e o resume é peor. É como unha peli desas de medo españolas sobre fantasmas españoles. Pois eso. Eso é mellor resumen, señor que fai resúmenes. O mono, de Monque. Un naufraxio da Armada Invencible enviado por Felipe II desde Lisboa para conquistar Inglaterra, capturado nunha praia de Irlanda, onde o xulgan, declaran culpable e executan na forca. Todo parece moi razoable segundo as leis da guerra, de non ser porque o prisioneiro é un mono. Mola moitísimo e é un mono español. O sea, xulgan... confundir un español con un mono xulgan. Homeless Home é unha animación que se parece moito ao xogo este que se chama Hollow Knight, pero neste caso vai de xente que regresa á emigración, pero son monstruos e pasanlles movidas e hai un triángulo amoroso, e ademais hai un personaxe con acento galego forzado porque seguro que o señor é madrileño. Non sei se vos acordades daquel anuncio de "Hola, soy Paco, un pan gallego". Pois esa voz ahora interpreta un monstro nesta curta. Vamos, que unha puta mierda. Montebravo. Montebravo vai de Pablo, unha nena que vive nunha aldea galega despois da Guerra Civil. Un día, mentre xoga co seu irmán Pablo, ve un lobisome no bosque. Pois, o da guerra, nin me enterei. O sea, polo que vin, iba dunha nena con outro chaval cazando un home lobo. Pero pensei que era no siglo XIX. Non... Dúas opcións. Vai de no país da liberdade, a igualdade e a fraternidade, nesta nova Europa sen fronteiras, asediada polo medo e intolerancia, un inmigrante polaco tras que enfrontar a realidade do racismo. Mentira! Esta curta é un rollo como unha peli de Tarantino, pero cunha duración duns 10 minutos, onde dous personaxes van nunha furgalla falando de como lles gusta foder e de repente paran no medio dun descampado e resulta que levaban inmigrantes e se dá unha duración
O que queda de nós vai de unha rapaza e as súas nais sae sempre xuntas a cazar. Un día de batida perden os cans e todo empeza a complicarse. Home, sí, pero faltalle explicar que é un rollo posapocalíptico. Un rollo, bueno, sabemos que é un rollo posapocalíptico porque falan por radio. E como sempre que se fala por radio un rollo posapocalíptico, pois é un rollo posapocalíptico. Bueno, unha das cousas que máis me chamou a atención é que o concerto de O Ayatollah tivese unha intérprete de signos. Pero despois, nas sesións que vin eu de curtas, só había subtítulos en castelán daquelas curtas que estaban en idiomas estranxeiros. Que o mellor foi nas sesións as que fun eu e foi un erro puntual, pero vexo que hai un interese por parte do festival de que resulte accesible. Digo eu que nunca lle poño subtítulos aos meus vídeos de merda. O Festival de Cannes ten a súa propia moeda. Um adulto e duas crianças. Não gostaria de comprar dinheiro de comichão e coçadinha? O que é isso? É dinheiro para ser usado no parque. Como se fosse dinheiro de verdade, mas é divertido. Compra, pai. Tá bom se é divertido. Vamos ver. Quero o equivalente a $1.100. Loja de presentes. Não aceitamos dinheiro, comichão e coçadinha.